Ola, alumnado de segundo de bacharelato. Ben, benvidas e benvidos de volta despois das vacacións de Semana Santa. Espero que repousárades un pouco e agora que teñades a cabeciña ben ordenada e preparada para comezar a que será o último tema de matemáticas aplicadas ás ciencias sociais, o último tema do curso. Ben, este tema é un tema moi interesante, xa veredes, porque se lle ve unha aplicabilidade directa, comodísima, e aparte, bueno, pues realmente emprégase moito nas ciencias sociais. Non sei o que ides estudar cada un ou cada unha de vos, pero posiblemente sí que teredes algo de inferencia estatística, bueno, si vos dedicades efectivamente a algunha ciencia social. Ben, contovos de que vai isto. Isto é estatística, non confundir con probabilidade. Na probabilidade calculábamos as probabilidades de que ocurriran cousas, sucesos aleatorios, nesto de estatística estamos falando, pois xa sabedes, desa ciencia que estudia o comportamento das poboacións ou de determinadas características das poboacións. A estadística sempre traballa con un montón de datos. Eses datos, se vos acordades, pois ao longo da ESO, pois os ordenábamos en tábuas de frecuencia e sabíamos calcular a media, a mediana e a moda, a desviación media, desviación típica, varianza. Acordades vos desas palabras que empregábamos na ESO e que vos sabíades moi ben, aparte sacastes unha notaza, todos vos 7, no exame de cuarto da ESO, que foi o primeiro exame do curso no que vimos estatística, e se vos daban un montón de datos e tiñades que ordenarvos nunha tabla de frecuencias, frecuencia absoluta, relativa, acumulada. Acordades vos diso? Bueno, se non vos acordades, tampouco importa moito. O importante é que teñades na cabeza que estamos ordenando datos. Estamos collendo un montón de datos e ordenándoos para buscar as súas regularidades. No que vamos a traballar agora en segundo de bacharelato, porque é o que entra exactamente o que vai entrar en selectividade, xa veredes que imos a facer un montón de problemas de selectividade e todos son parecidos. O que imos a traballar é hasta que punto coa información dunha mostra podo extrapolala a toda a poboación. Para iso, temos que recordar unha serie de conceptos que eu penso que recordades ben, pero tócame neste primeiro tema, nesta primeira sesión do primeiro tema, por recordar estes conceptos que hai que dominar perfectamente, que sería o vocabulario propio deste tema de inferencia estatística. Entón, primeiro, poboación. Que é a poboación? O conxunto de individuos que tratamos de estudiar. E que llevamos a estudiar a población? Unha cualidade, atención, pode ser cualitativa ou cuantitativa, acordadevos. Podo buscar unha cualidade numérica, por exemplo, estou medindo a altura dunha población en centímetros, entón é numérica, ou estou medindo unha cualidade da poboación, en principio, que non se mide con números. Por exemplo, aquí vou a mirar, vaime aparecer neste tipo de problemas, sempre proporcións. A proporción de persoas que teñen unha determinada característica. Eu que sei, que teñen o pelo loiro, ou que votan a unha determinada opción política. Vale. Eso non sería cuantitativo, sino cualitativo. A cualidade que estou estudando desa poboación. Votas a este ou non o votas? Votas a este? Sería un sí, non, vale. Entón, que é a poboación? A poboación son todos os individuos que vou a estudar. Pero moitas veces, isto razonábamoslo en clase, xuraría que en cuarto da ESO, igual xa non vos acordades, moitas veces é imposible ter os datos de toda a poboación. Ocurrenseme un montón de exemplos nos que é imposible. Se eu o que estou estudando é a altura das mulleres galegas, non podo ter os datos de altura de todas as mulleres galegas para calcularlles a media, por exemplo, vale? Por que non os podo ter? Bueno, primeiro porque é imposible, porque agora mesmo morreu unha muller galega e agora mesmo naceu outra. Bueno, e se estou falando da altura das mulleres galegas maiores de 18 anos, pois agora mesmo unha cumpliu 18 anos e agora mesmo outra morreu. Entón, claro, é imposible ter os datos de toda a población constantemente, porque se a poboación é inmensa, é inmensamente grande, ou é moi dificilmente abarcable. A veces poderían conseguirse, pero leva demasiado tempo. Entón, é moi importante esta parte das matemáticas que o que fai é, primeiro, escoller unha mostra da poboación e estudiar hasta que punto, cos datos da mostra, eu podo extrapolar os datos desa mostra a toda a poboación. O sea, para medir a altura das mulleres galegas maiores de idade, vale, pois eu collo unha mostra
unha mostra de cantas mulleres galegas? De 50, pois collo a 50. E hasta que punto a miña mostra de 50 mulleres galegas me permite, e se lle calculo, por exemplo, a media destas alturas, destas 50 alturas, destas 50 mulleres, hasta que punto eses datos me permiten extrapolar os datos para a media das mulleres galegas? Entendedes? A min encárganme, ou como estudio, estudiar a altura das mulleres galegas e decir unha media, cal é a media desa altura. Entón, eu só simplemente collo a 50 mulleres galegas, mido, subo as alturas e calculo ya a media a miña mostra de 50 mulleres. E hasta que punto esta media me dá un bon indicador de cal é a media da poboación das mulleres galegas? Bueno, pois o primeiro, que é o que llevamos a dedicar a sesión de hoxe, é como escollo a mostra. É moi importante determinar como escollo a mostra, porque, bueno, de feito, hai unha rama das matemáticas enteira que se chama mostraxe. Esa rama estuda cal é a mellor maneira de coller as mostras e como se poden coller dunha ou doutra maneira. Vale, e hasta que punto eso provoca ou non provoca nesgos. E aí temos outra palabra, a palabra nesgos. Nesgos, ou en castelán sesgos, ou unha mostra nesgada, ou en castelán sesgada, é aquela na que collín mala mostra. Por exemplo, eu que sei, unha obviedade, se para estudar as alturas das mulleres galegas me poño, collo os datos entre, eu que sei, entre as xogadoras de baloncesto, pois evidentemente, collo esas 50 mulleres as que vou medir entre xogadoras de baloncesto, evidentemente esa mostra non é nada boa, é horrible, porque me vai salir altísima a media e non vale para extrapolar a toda a poboación. Pero sin nin siquiera facer iso, se eu collo a mostra nun determinado... por exemplo, as mulleres dunha determinada idade, máis maiores, pois normalmente son máis baixas que o que sería a media, e iso tamén provocaría un nesgo. Entón, non debo, non podo coller unha mostra de calquera maneira. Nin siquiera, digo, para estudar, por exemplo, a altura das mulleres galegas, se eu decido escoller 50 mulleres e o que fago é poñerme na porta do mercado de Chapela e coller as 50 primeiras mulleres que aparecen, pois posiblemente nin siquiera é unha boa mostra e aí tamén vai haber nesgos. Por qué? Porque igual o perfil de mulleres que van ao mercado a Chapela son mulleres máis ben maiores e, polo tanto, máis baixas do que sería esa media, de acordo? Entonces, espero que me esteades entendendo, porque é importante que teñades esta idea clara. É moi importante como collo a miña mostra. Mostraxe é unha parte que entra no temario desta asignatura e que está posto como que entra no temario de selectividade, aínda que tamén é certo que normalmente non se fan preguntas sobre mostraxe en selectividade, vale? Pero vos estos tedes que sábelo, a parte é moi fácil, é o que llevamos a dedicar unha sesión, esta, vale? Entón, non me quero deixar nada atrás, aquí define poboación. Cada elemento da poboación chamase individuo, tamén hai que, bueno, unha palabra normal, non? Un individuo é un elemento da población. En vista de grandes dificultades que presenta o estudio dun grupo tan numeroso como que chamamos poboación, escóllese outro máis reducido, mediante normas e criterios apropiados, que se chama mostra. Unha mostra é un subconxunto da poboación e chamase tamaño mostral o número de elementos da mostra. No exemplo que vos estou poñendo de que a poboación sexan as mulleres galegas maiores de idade, a miña mostra serían as 50 que eu escollo e o tamaño mostral sería 50, non? O tamaño mostral, aquí vamos a chamar sempre con N mayúscula, vale? Neste tema aprenderemos os conceptos básicos de estatística inductiva. Isto o que nos dice en que condicións podemos cos datos da mostra inferir, por eso chama inferencia, inferir os datos de toda a poboación, vale? Extrapolar os datos da mostra para toda a poboación. Bueno, métodos de mostraxe, isto é o que vamos a traballar hoxe. Ben, aquí está a palabra nesgos. Un nesgo provócase se eu me coloco na porta do mercado de Chapela e collo as 50 primeiras señoras que aparecen para medir a altura e que esa me sirva como media da altura das mulleres galegas.
provócase un nesgo porque posiblemente teñen un perfil de idade que está vinculado cunha altura inferior a que é habitual se colló todas as mulleres galegas maiores de 18 anos. Vale? Cando ou que tipo de mostraxe, con que tipo de mostraxe non cometo nesgos, que é a que a min me interesa e a que sempre vou ter que aplicar. Pois é a que se chama mostraxe aleatoria. Que quere decir iso? Que escollín de entre toda a poboación ao chou a xente a que lle pregunto. Iso a veces é moi difícil, claro, Por exemplo, no caso que estou poñendo de mulleres galegas maiores de idade, é complicado, porque que necesitaría un listado de todas as mulleres galegas maiores de idade. En todas por orden, numerados de 1 ás que sexan, non sei, serán 1.000.000 e pico de persoas, 1,5 millón de persoas. Entón, tería que ter nun listado 1,5 millón de mulleres galegas maiores de idade, maiores de idade son menos, pero serán 1.200.000 mulleres galegas maiores de idade, e tería ese listado, e dese listado sortearía números ao chou, sortearía 50 números, e me saldrían os 50 nomes, que son as señoras que resultaron agraciadas co meu sorteo, e lles preguntaría a esas 50 persoas cal é a súa altura. Ben, isto me garantiría que é perfecto o estudio e sería unha mostra idónea para poder extrapolar eses resultados a toda a poboación, porque de forma aleatoria saldríame rapazas máis novas, rapazas maiores, señoras maiores, e tamén me saldría xente máis alta e máis baixa de forma aleatoria, de acordo? Porque non tuven ningún nesgo. Así que para evitar nesgos, quedadevos con esa palabra, teño que facer unha mostra aleatoria. Aínda que a veces é complicadísimo facer mostras aleatorias e fanse de outro tipo, de aí todo ese traballo matemático da mostraxe. Nos agora non nos vamos a romper a cabeza nin vamos a practicar en clase moito máis como facer estas mostraxes, pero son conceptos que debedes dominar, vale? Se hai algunha dúbida, preguntádesme. Ben, entón, agora que dixen isto, se hai algunha dúbida, preguntádesme, colocarei na aula virtual, que non o fixen da outra vez, colocarei un foro de dúbidas, e aí podedes escribir no foro de dúbidas e respóndovos, pero todos podedes ver as dúbidas de todos e as respostas, vale? Ben, vale. Aquí, como se escolla a mostra? Pois sempre sería escolla aleatoria, pero vos debedes de dominar 3 tipos de escolla aleatoria, que son estas que pon aquí: mostraxe aleatoria simple, mostraxe sistemática e mostraxe estratificada. Ben, resumos bola moi rapidamente. Bueno, aquí pon un exemplo para un pouco clarificar as cousas. Entón, un exemplo no que nun instituto moito máis grande que o de Chapela hai 120 alumnos e alumnas de bacharelato, de segundo de bacharelato, que proveñen de 4 zonas próximas ao centro. Entón, vamos a facer unha serie de preguntas socioeconómicas sobre se hai diferentes aparellos tecnolóxicos na casa e saber cantos irmáns son e que notas sacaron no examen. Bueno, entón, posiblemente, para estas preguntas, sobre todo para de se hai algún aparello tecnolóxico, se hai un ordenador, para estas preguntas posiblemente depende de en que zona vivan, porque igual hai zonas, digamos, barrios máis elegantes, digamos, con un poder adquisitivo maior, e barrios con un poder adquisitivo menor. Entón, aí teño estes barrios con esta forma de distribuirse do alumnado e teño estas preguntas. Entón, vou a facer a mostraxe, as diferentes mostraxes, e de saber, a través deste exemplo, como serían as diferentes mostraxes. Vale. Que sería unha mostraxe aleatoria simple? Pois sería coller os 120 alumnos, poñelos por orden, numerados, igual que vos contaba antes coas mulleres estas maiores de idade, poñer numerados os 120 alumnos, o que isto é moito máis fácil de facer, e sortear de entre esos 120 alumnos 30 ao chou. Como? Pois, por exemplo, facer papeliños, 120 papeliños, metelos nunha bolsa e extraer cos ollos pechados 30 papeliños. Tamén podría ser, pois, con bolas como do bingo, sortear, de entre 120 números, sortear 30, ou
ou como se fan os sorteos da lotería, algo que garantira a aleatoriedade. Ou tamén, coa calculadora, con unha tecla fantástica, que é a tecla RAN da calculadora, que, bueno, depende de como sexa a vosa calculadora, está nun lado ou no outro. Na miña está aquí RAN e despois unha tecla de sostido, que o que se pon tamén para os hashtag. Entón, esta tecla permite xerar un número ao chou, de acordo? Se eu encendo a calculadora e premo esta tecla, que como está en amarelo teño que darlle ali a shift antes, e despois lle dou aquí, vale? Vedes, este é o que ten que poñer, RAN e o sostido. E doulle igual, pois sáleme ao chou un número. Un número en milésimas. Este é un número xerado ao chou, 173 de 1000, vale? Si vos non tedes así a calculadora, pois sairá vos así, 0,173. En todo caso é un número en milésimas. Este é un número xerado ao chou. Se eu lle volvo a dar a RAN, que penso que con darlle igual a bonda, sáleme outro número chou, neste caso o 91. Esta é unha forma de facer un sorteo, perdón, non foi o 91, era o 182. Se lle vou a dar dou a igual outra vez, outro número xerado ao chou, 0,815. E diredes, claro, isto é un número calquera entre 0 e 1. Se eu quero un número calquera entre 0 e 50, pois o único que teño que facer é multiplicar o número que teño en RAM por 50, vale? E aí teño o número ese de entre 0 e 50. Teño que seguir un criterio, si, por exemplo, si trunco ou si redondeo. Da igual. Podo concluir que redondeo. Pois entón sería o 41. Entón, se alguén me dice, dime un número calquera ao chou entre 0 e 50. Bueno, pois eu o que fago é, tecleo aí, RAN, e doulle igual. Este sería un número calquera entre 0 e 1, multiplico por 50, e teño un número calquera entre 0 e 50. O 43. Se eu digo redondeado, 43. O 43, un número calquera ao chou entre 0 e 50. Deu unha calculadora, non o dixen eu, non tuve ningún criterio, nin coñecía a ninguén. Eu dixen o 43. Se me piden outro, pois doulle a RAN. Teño este número, que sería un número calquera entre 0 e 1, multiplico por 50, e teño este, bueno, neste caso redondeado, o 44. E diredes, que casualidade, saliu o número seguinte, o 44. E antes saliu o 43. Bueno, agora vou a decir outro chou, entre 0 e 50, por 50, e agora pois saliume o 24, por exemplo. Que máis dá? Son números ao chou. Vale, é unha maneira que ten a calculadora de xenerar números ao chou e que me permitirían facer un sorteo tan aleatorio como cando fago o sorteo de Nadal cos bombos e coas bolas e demais. Vale, ben, é importante que teñamos en conta ese sentido da aleatoriedade. Igual lle dediquei bastante tempo a isto, pero bueno, é importante que o teñamos claro, porque desa maneira eu xeneraría de forma aleatoria os números aos que lles vou a preguntar. Entón, estamos na nosa historia, no que hai 120 alumnos nunha poboación, e destes quero escoller unha mostra de 30 para preguntarles. Non lles vou preguntar aos 120, só lle vou preguntar a 30. E a que 30 lle pregunto? Bueno, pois o que fago é o seguinte. Collo a miña calculadora, pim, e saco dos 120 30 números. 30 números ao chou e lle pregunto a eses 30. Eso é o que se chama unha mostra aleatoria simple, en abreviatura MAS, M-A-S, unha MAS. En inferencia estatística sempre se traballa con MAS, sempre traballo con mostras aleatorias simples. É unha mostra absolutamente aleatoria. Outra maneira de facela pode ser o que se chama unha mostra sistemática. Se eu teño todos ordenados, é igualmente aleatorio que en vez de sortear 30 números é máis cómodo dividir 120 entre 30. Se divido 120 entre 30, dame 4. E entonces realmente vou collendo de 4 en 4. Collo un calquera dos 4 primeiros e despois vou de 4 en 4. Non sei se me entendedes, vou escribir algo para que o entendades, non? Entonces, bueno, vamos a ver. Teño, en primeiro caso, teño a mostra aleatoria simple. A mostra aleatoria simple é ter aquí os 120 individuos, e coa tecla RAN da calculadora seleccionar os 30 individuos aos que lle vou a preguntar. Vale?
Esa sería a forma de facer unha mostra aleatoria simple. Teño os numerados, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, e a tecla RAM me vai dicindo que número collo para a tecla RAM, ou unhas bolas, ou meter os 120 nunha bolsa, papeliños doblados, e ir sacando 30. Ben, esta sería unha mostra aleatoria simple. E así xa teño a miña mostra que lle vou preguntar, tamaño mostral 30, vale? N igual a 30. Ben. Mostraxe aleatoria estratificada. Sistemática. Despois vos falo da estratificada, vale? Mostraxe aleatoria sistemática. Vale. Neste caso, eu teño ordenados os meus 120. O sea, teño os meus 120 igual, vale? Teño aquí os meus 120 e teño ordenados. O 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, etc. Vale, teño aí os 120. Entón, en vez de sortear 30 que ese sexan a miña mostra, o que fago é divido 120 entre os que eu quero, que son 30, e dame 4. E entonces, como os teño ordenados, o que vou facendo é ir de 4 en 4. Simplemente sorteo en cal empezo. Se empezo no 1, no 2, no 3 ou no 4, podo sortealo coa calculadora, co RAM ou o que sexa. Mirade, pois, por exemplo, vou facer unha mostra aleatoria sistemática desta. Miro un número chou entre 1 e 4, un número chou entre 1 e 4, para eso xenero un número ao chou e o multiplico por 4 para que sexa un número chou entre 1 e 4, saleume 1, vale? Bueno, pois entón empezaría no 1. O primeiro sería o 1. E o seguinte, sumo 4. 1 máis 4, 5. E o seguinte, sumolle 4, 5, 9. E o seguinte, sumo 4, 2, 3, 4. E o seguinte, sumo 4, 1, 2, 3, 4, vale? Etcétera, etcétera. E así teño a miña mostra aleatoria sistemática. Sistemática é porque, en vez de ter que facer 30 sorteos, digamos, fago un único sorteo entre os 4 primeiros, neste caso, porque me saliu 4, a división do número de elementos da población entre o número de elementos da mostra, deume 4, entón fago un sorteo entre os 4 primeiros e despois vou de 4 en 4, pin, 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 e obteño, digamos, unha mostra tamén tan aleatoria como aquela, vale? É unha forma de obter unha mostra aleatoria, vale? Se alguén vos fala dunha mostra aleatoria sistemática, tedes que saber que se fixo así, dividindo o número de elementos da poboación entre o número de elementos da mostra, vale? E despois indo de 4, neste caso de 1 e 4, pois indo de 4 en 4, vale? E estes serían os que formarían parte da miña mostra B30. Na miña mostra B30 tería o 1, o 5, o 9, bueno, de 4 en 4, vale? 1, máis 4, máis 4, máis 4, máis 4, iría así construindo a miña mostra, vale? Etcétera. Ben, último, a mostraxe aleatoria estratificada, vale? Estratificada quere decir que garanto que na miña mostra hai a mesma proporción por estratos que hai na población. Fixadevos, que teño aquí 120. 120 son todos os tipos, pero dixéramos que había 4 barrios. E a min me interesa, polo tipo de preguntas, que haxa a mesma proporción en cada barrio. Quero dicir, no meu exemplo, pois da primeira zona hai 20, da segunda hai 32, da terceira hai 60, mogollón, o triple que na primeira, e da última hai 8. Vale, entón, isto é o tipo de barrios que hai. Como pode haber diferenzas para as preguntas que eu fago, que son preguntas que teñen que ver co poder adquisitivo das familias, e isto pode variar polos barrios, ou eu podo sospeitar que podería variar, igual non, pero
Eu podo ter esa sospeita, entón eu digo, ben, entonces na miña mostra de 30, que son menos, eu vou a respetar igualmente a mesma proporción que hai nos barrios. Entón fago unha regla de 3. Si de 120 hai 20 no barrio 1, de 30 haberá os que haxa, e sálenme que hai 5 no barrio 1, vale? E así, sucesivamente, se quedanme 8 no 2, 15 no 3, 8, 15 e 2. Vale, isto o único que estou dicindo é a cantidade de xente que ten que haber de cada barrio na mostra. Entón, realmente, o que fago na mostra estratificada para conseguir estas 5, 8, 15 e 2 persoas, respectivamente, o que fago é sortear de entre estes 20, facer unha mostra aleatoria simple e sortear 5. De entre estes 32, facer unha mostra aleatoria simple e sortear 8. Destes 60, facer unha mostra aleatoria simple e sortear 15. E destes 8, facer unha mostra aleatoria simple e sortear 2. E así teño garantido que na miña mostra hai a mesma proporción de representantes de cada barrio que hai na distribución orixinal da población. Esta é a población de 120 persoas, coa xente que hai no barrio A, barrio B, barrio C e barrio D, creo que se chamaban así. E esta é a miña mostra de 30 persoas e eu quero que na miña mostra haxa 5 do A, 8 do B, 15 do C e 2 do D, e polo tanto teño que sortear 5 de entre estes 20, teño que sortear 8 destes 32, 15 destes 60 e 2 destes 8. Vale, como fago o sorteo? Bueno, pois podo facer facendo unha simple ou tamén facendo unha sistemática, vale? Ben, pois todas elas, en todo caso, son mostras aleatorias. E a partir de agora, no tema de aquí en diante, vou a traballar sempre con mostras aleatorias. Dou por rematada a primeira sesión. Por lo tanto, pararei o vídeo, aínda que hoxe, a parte da primeira sesión, vamos ter unha segunda sesión. Na segunda sesión xa nos vamos a mergullar en como, desde os datos dunha poboación, podo estimar os datos dunha mostra, podo estimar os datos dunha poboación. Concretamente, vou a estimar medias proporcións. Esencialmente vou a estimar iso, medias proporcións. E tamén igual desviación típica ou varianza, pero realmente os intervalos de confianza vamos a construir para as medias poboacionais e para as proporcións poboacionais. Pero bueno, niso consiste o resto do tema, así que por agora, e sobre mostraxe, tedes que ter isto claro. Se hai algunha dúbida sobre mostraxe, por favor, porque non teño claro de que me teña explicado ben, se hai algunha dúbida sobre mostraxe, por favor, poñede no foro. Vale? Veña.